tantos aplausos. Así, por exemplo, os exiliados por mor da falta de traballo, desde a saudosa distancia, poden comprobar a nosa singular universalidade e a nosa universal singularidade. E aprender ya a todo o mundo coa súa geada e o seu seseo inconfundible. Ainda lembro o día en que un historiador, amigo meu, sen el saber, foi chamado a participar nun congreso hai moitos anos na Cuba Libre, que incluía estes 4 puntos que tanto foron aclamados. A superretranca da costa, os insultos agochados nas cantigas populares. Desde a introducción gañouse ao público ao falar de que na costa non había ningún problema se alguén era de Corme, que non pasaba nada se despois de baio ¡zas! E incluso que non era nada malo que alguén estivese na picota. Logo diso argumentou esa retranca agochada nas cancións, recurso astuto xerado na época das grandes represións. Un exemplo. ¡Play! ¡A pasar por Camariñas! ¡Pause! Pause. Ainda non. Un poquinho máis. Máis lento, non? Besamos. Play! ¡A pasar por Camariñas! Por Camariñas, pasei cantando. Pause! Isto fixo que houvese estudos cubanos reinterpretando outras cancións galegas en clave tamén, por que non? Retranqueira e tamén sexual. Play! Apaga o candeil, marica. Chus, chus! Pause, pause! P! O seseo como marca de identidade cultural. Isto mereceu moitas matizacións, porque o historiador dicía que na costa era o único sitio no que se un fillo sen un aviso previo dicía un domingo marcho de casa. Non era mal visto polos pais. Hai que insistir neste asunto que os hispanoamericanos estiveron moi atentos, mas ficaron fortemente preocupados cando o orador comentou que nesta parte da Galicia era moi típico que ese mesmo mozo dixese: vou casar con esa escopeta. D. Sei que antes iría ao terceiro punto, pero é evidente que en toda conferencia hai que ter presente a lingua local. Estando en Corcobión, temos que falar do seu especial alfabeto, distinto ao alfabeto castelán. Nestas terras de Lemancos non existe a terceira letra do alfabeto de Castela, por razón de algo histórico. Así que, nas terras dos velados, despois de B, D! E máis, vamos contar como é realmente a historia. Sabedes o que hai que facer se te copas cun core ano deses? Trazar rápido un círculo e meterse dentro. Sí, o que oídes? Non, xa sei, non. A Santa Compaña, ven de aí. A versión que triunfou foi unha historia coreana que intentaba recuperar o prestixio perdido. E se non pensade no nome, ten que ser moi santa unha compañía para aturar a un DC. Ben, recuperados do susto,
Tremendísimo. Remato co punto cuarto logo. O de o seseo como máximo factor problemático na sanidade. Na sanidade. O que oídes? Quedaron sorprendidos os CUP-anos cando yo explicou. Todo parte das novas campañas publicitarias da sanidade para a xente maior. Diz que máis propicia para contaxiarse. Falo da... Vacina contra a gripe. Vacina contra a gripe! Vacina contra a gripe! En seseo! É claro, o de sexo, de ser atendidos é enorme. E diz que hai que poñerlle remedio rapidamente. E así van como condenados correndo ao ambulatorio a pedir a vez. E por urgencias se poden. E así os problemas que hai de aglomeración nos centros de saúde. E as esperas tan longas. E despois as depresións. Porque despois encontranse que a realidade é outra. Ben, antes de rematar a nosa intervención e seguir coa gala, quixéramos mostrar por contraste un exemplo da nosa singularidade, unha mesma realidade futbolística retransmitida por un xornalista de QPC, para que non sepa que pasa na costa, e a versión coruñesa. Comencemos con a versión do momento futbolístico de QPC. Segue o 0-0. Defende a selección da Bosta. O balón vai polo aire. Dividido. Choca o xeonllo de Óscar Duproa co cóbalo de Ferreiro. Oh, que golpe. Saca Piotr. Vermella, amosa o colexiado sen colexiar. Rama. Lesión. Cambio. Escordadura de nocello terrible. Entra a Padiola. Os adestradores reflexionan sobre o cambio. Mete a Piotr. Manolín. Mete a Piotr. Sabe Ferreiro do campo. O lateral máis ofensivo da liga. Cabrón. Vas to carallo, joder. Tío de puta. Entra Piata. O equipo necesita un repulsivo. Reanuda su xogo. O esférico chega a Piotto. Mal o pase. Saca Piotr. No embargantes, é saque desde o Curruncha. Vai lanzar Macai. Pon o balón en xogo Macai. Ai, Bituco recibe. Bituco vai disparar. Remata, reviravolta co calcañar. E gol! Pea o balón e Guelvis detén. Guelvis atalla coas luvas. E o balón ao pau. A retis do pau. O balón ao pau. O pau. Campeão ao pau. Momento futbolístico retransmitido desde a Coruña. Neno, avancen a 0-0. Vaya pescados. Outra pedrada. Bilbo! Vaya piña, charmos. Que par de fulais. La flipas, Salen notas del camillero. ¡Bum! Vaya bufas. ¿Oíste? El Ferreiro ese se va todo chinado. ¡Que te parten el bull! ¡Vaya pestrucha! Entra a burlar el purillo y Piotr. El árbitro es un matado. Burla el Piotr. Fatal. Buah, neno. Saque de corruncho. Lo flipas. Es para trujarse, Saca Macai. Vaya personaje. Neno, controla el Vito con el medio de unos chanados. Lo flotas. Le da con el talón. Pasa la bola por el cañero uno de los otros. ¡Gol! ¡Ve el balón! Y... Bueno, el guardaquel del Guelvis la saca con la clave de los dedos. Al madero. Demo grazas nos varias veces. Pero grazas a vos, políticos de vos mesmos, sabemos
que no voso particular goberno a lei primeira e última é a de querer a terra e o mar que nos abrazan e que vos abrazades. Sanos espimos, pero antes, desculpades se vos pusemos de mal humor. Picos a todas e apretón de mans a todos. E como xa sei que estades ata as pelotas, deixo-vos con fútbol de verdade da boca de Manolo Varela.